Hola a todos y a todas. Bueno, estoy aquí para recomendaros un libro que me pidieron desde la biblioteca. Normalmente todos los años me autorregalo un, lo que pasa que este año es diferente porque no se puede salir moito, pero queda para después. Gustan os libros que me aporten algo, non ler por ler ou ler o premio de turno ou bestseller que acaba de sair. Gustan libros que me queden aí na memoria, que los aman e que poda ir a eles en calquer momento. Ler non todo entero outra vez, pero bueno, ler un capítulo, ler aquela parte que me gustou máis, de acordo? Entonces, así remexendo nas librerías, pois chegou a miñas, as miñas más Tardes con Marguerite, que é o libro que eu quero recomendar, que sea un dos meus favoritos. E trae unha historia contada moi bonita e que trata dunha relación de amistade entre dúas persoas que non teñen nada que ver. O final é sorprendente, o final é maravilloso e o libro queda para sempre con vos, porque é un libro con moitos valores e que cuida moito as persoas. Isto é bastante importante nestes momentos porque, bueno, o que interesan son as persoas e agora máis que nunca, tanto como estén lexos que estén cerca. E, bueno, en fin, espero que vos guste, como me gustou a min, e que o podades compartir con quen vos queirades. Saúdos e coidadevos moito.